antes moi importante. A produción industrial, a pesar de todas as dificultades, non está indo mal, seguimos exportando moitísimo e, bueno, pois as cifras, sabendo que hai, se vamos caso a caso, probablemente é injusto decir isto, pero serán as cifras que había antes de peche de empresas, de quiebras, de concursos, de todo, pois ahora mesmo estamos nun ciclo e que, bueno, pues que comparado con outras épocas, creo que para estar satisfeito. Bueno, eu creo que como non todo dura na vida, o que temos que facer, e a mí me toca falar pola parte que represento que é a administración, é aproveitar todo isto para que dure o máximo posible, e segundo, saber que eterno non é. E aquí falo tamén como, eu sempre digo, enténdeseme o que vou decir, como empresario non, porque unha administración non é unha empresa, pero ten bastantes coincidencias. Por exemplo, a xestión de persoal. Eu sempre digo, repito e insisto moito, que somos a empresa, insisto, entre comillas, con máis traballadores de Galicia. 115.000 agora mesmo, que dependen directamente da administración autonómica e ao final, se se quede dun solo centro de decisión, porque máis somos, eu creo tamén moito en eso, unha estrutura jerarquizada, centralizada. E, por lo tanto, digo porque a veces tamén escoito a algunos responsables políticos tomar decisións sobre temas de persoal sin darse conta de que eles tamén